das persoas traballadoras co meu consorcio sexa precisamente onde a Xunta da Galiza comete estes recortes e esta vulneración de dereitos. A única opción que se lles deixa ás traballadoras e aos traballadores é precisamente iso, non reducir a súa xornada e, por tanto, reducir as súas xa menguadas, non nóminas para poder facer uso dese exercicio, dese dereito. Non? Esas 2.000, 96,4% son traballadoras, son mulleres. Moitas delas, ademais, son mulleres que teñen fillos e fillas e, polo tanto, queren ter dereitos de conciliación. Estes dereitos son negados como a todas as traballadoras e traballadores da Xunta que teñen traballo a quendas. É denegada a flexibilización sin reducción de xornada. Decímoslle claramente unha vez máis a Susana, ao xerente, a Feijó, que imos fartas de vulneración dos nosos dereitos. Que de nada vale esa hipocresía, esas políticas de fume, falando dun plan demográfico de Galiza que permita, ou que garanta, mellor dito, os nacementos, non, de crianzas en este país, cando para nada inviste en políticas públicas destinadas a garantir os nosos dereitos máis elementais de cuidado dos nosos maiores, das nosas maiores e das nosas crianzas. Non?